Conforme baten os días contra o reloxo, a chuvia molla imperdoable a fotografía. Expostos no chan, lonxe da intimidade que os viu nacer, os amantes de Clint comezan a esvaerse. As faces retórcense en formas hipnóticas, os corpos distancianse oleosos, e calquera intento da parella por aferrarse ao contacto é imposible. Van desaparecendo en gorde, inevitables. A xente na rúa, baixo o paraugas da presa, camiña allea ao fatídico desenlace. Esa tarde nós, noutro lugar, abrazámonos baixo o sol agradecido de febreiro. Aínda expostos, seguimos conservando o brillo orixinal.